Bueno, esta é unha exposición que está feita sobre a base dunha xornada singular, que é a xornada do regreso dos restos de Castelao a Galicia. Era unha xornada moi particular porque o regreso era controvertido e producíronse incidentes tanto na chegada, previa á chegada, durante a propia ceremonia e sobre todo abaixo en Bonaval, porque ademais fora unha espera moi longa e iso que reflexe un pouco toda a reportaxe. Esta serie fotográfica sobre un feito histórico, o retorno dos restos de Castelao a Galicia, necesitaba un prólogo explicativo, pero sobre todo contextual. Contextual relativo sobre todo ao exilio, é dicir, por que ten que volver este home que foi o líder galeguista e unha das figuras máis importantes do século XX en Galicia. Tiña que volver porque morreu en 1950 no exilio, despois dun paso por Estados Unidos, Cuba, Argentina e Francia. No ano 84 era fotógrafo e xornalista no periódico Nosa Terra. A figura que voltaba era a dun exiliado, porque chegaban unhas circunstancias cando menos discutibles. Efectivamente, o Parlamento aprobara ese regreso por unanimidade, pero esa unanimidade hai que considerar que lle faltaba 3 diputados, é dicir, entre 81, que son as primeiras eleccións autonómicas, e 84, que se produce o regreso, 3 diputados precisamente nacionalistas foron expulsados. Era unha situación moi contradictoria porque a proposta do regreso tamén a fixera un parlamentario nacionalista. Ese foi o momento de máis tensión e esas cargas producíronse e prorrogáronse despois polo casco vello de Santiago. Esa foi a parte máis dura e a que tuvo máis visibilidade porque además todo o acto, todo o que se produciu esa xornada estaba sendo transmitido en directo pola televisión española en Galicia, non? Entón, ese efecto, para a época, porque o efecto hoxe podemos pensar que iba a ser tremendo, pero para a época, se non chega a ver esa transmisión televisiva, o impacto sería menor. Esta foto resume un pouco, por un lado, a solemnidade, por outro lado, como se afastou un pouco esa masa de xente que quería homenaxear a Castelao. Hai que pensar que era un día, ademais, laborable, o sea, que realmente pudo ser un día festivo, por así decirlo, moitísima máis xente, que era o que un pouco se consideraba porque entendía que non era o momento ou a maneira de facer ese regreso, non? Si hai un lugar natural onde mostrar estas fotografías de Xan Carballa, o Museo de Pontevedra. A finais do século pasado, nas dúas últimas décadas, foi pioneiro en Galicia, en boa parte do Estado, de introducir a fotografía nos museos. Faltaba un chanzo, ese chanzo é todo aquel fotoxornalismo que se desenvolveu no momento da transición, eses anos de conquistas das liberdades democráticas.